facendo hoxe? Plantalas outra vez? Paula. A ver, que estamos facendo hoxe? Sacaría ervas para que non morran. Vale. E como se lle chama a sacar as ervas ás patatas? Sachar. Sachar. Vou coller os de primeira e vamos por a sachar con eles, porque os de segundo non saben. Sí, lo digo Bueno, vamos que quitando as ervas ás patatas. E despois a ver se temos sorte e podemos fritir patatas ao final do xusto. A ver como es. En vez de comprarlas.